O informe emitido polo Seminario de Onomástica da Real Academia Galega non deixa lugar a dúbidas. Ribeira é con B, segundo a súa orixe etimolóxica e a documentación histórica que así o acredita. A Academia, como un centro onde estuda a lingua e onde estuda, neste caso, os nomes de lugar, os topónimos, dá a súa opinión fundamentada, documentada. No informe que recibiu o señor alcalde se dá unha documentación exhaustiva do que é, neste caso, o termo Ribeira. E por que Ribeira? Se escribe con B. A súa origen é Riparia, como saben todos vostedes, non? Ribeira, nos primeiros documentos, cando aínda o galego diferenciaba os dous fonemas B e V, os primeiros documentos escríbese Santa Uxea de Ribeira con B. A partir do século XV, entón empezan a aparecer grafías das dúas maneiras, con B e con V, ata chegar a máis ou menos o caos que houve prácticamente a actualidade. Este ditame que o Concello acatará de inmediato pon fin a máis de 3 décadas de división e polémica sobre a grafía correcta. Foi o propio Concello que encargou o estudo á Real Academia Galega a través da Secretaría Xeral de Política Lingüística. O que fixemos foi atender un chamamento do alcalde de Ribeira que, a altura máis ou menos dos últimos meses do ano pasado, pois nos pon a cuestión de que quería buscar unha saída sustanciada no coñecemento toponímico para un bello debate que hai en Ribeira. A partir de agora, todos os documentos e selos oficiais do Concello, así como os indicadores, recollerán o topónimo correcto. A V, pois no día de hoxe sí que podemos decir tamén que se vai enterrar. A partir do día de hoxe, en todos os sellos oficiales do Concello, todo o que o Concello pois teña que facer oficialmente, vaino e así se vai a transmitir a todo o que son os servicios municipales, pois Ribeira será a Ribeira con B oficialmente. E o que quero é que a Ribeira siga sendo a Ribeira do Corazón. Efectivamente, manterase o símbolo do corazón nas letras das rotondas e do miradoiro do Paseo do Touro, posto que se trata dunha marca distintiva do Concello.